O animal máis perigoso que Bok probablemente tem na súa cidade. O Brasil é o país dos recordes naturais. Maior floresta tropical, maior diversidade de páxaros, maior número de especies de plantas. Mas há recorde que case ninguén coñece, e que debería estar en cartaz en todas as secretarias de saúde do país. Somos dos territorios con maior diversidade de escorpies do mundo. Son máis de 170 especies catalogadas. E a que máis crece, máis se expande e máis envenena a gente no vive na selva profunda. Ela vive debaixo da súa pía. O Titius cerulatus, o escorpio amarelo, non é unha criatura da natureza remota. É un animal periurbano, perfeitamente adaptado ao ambiente humano, que encontrou nas cidades brasileiras un ecosistema ideal, entulo, esgoto, baratas e calor. En canto desmatamos e debatemos sobre onas e cobras, ese artrópode de 5 centímetros foi colonizando silenciosamente os grandes centros urbanos do sudeste, e agora abana para o norte, o nordeste e o centro-oeste. A familia perigosa, catro gneros, unha amea real de toda a diversidade escorpínica brasileira, apenas especies do gnero Titius son consideradas de importancia médica significativa. Non é que as demais sellan inofensivas, todas pican, todas causan dor, mas é no gnero Titius que a natureza concentrou os compostos máis tóxicos para o organismo humano, especialmente para crianas e idosos. Os 4 representantes de alto risco son o Titius cerulatus, escorpio amarelo, o máis perigoso e diseminado, o Titius bahiensis, escorpio marrón, presente principalmente no interior paulista e en Minas Gerais, o Titius timurus, dominante no nordeste, especialmente na Bahia, Pernambuco e Sergipe, e o Titius obscurus, especie da región amazónica cujos accidentes ma presentao clínica diferente aínda so obxecto de intensa pesquisa científica. O cerulatus lidera no só en toxicidade, mas en unha vantague evolutiva impresionante, ele se reproduz por partenognese. Iso significa que as fmeas non precisan de machos para se reproducir. Unha única fmea pode fundar unha colnia inteira. Esa característica o torna prácticamente imparável en ambientes urbanos, onde non há predadores naturais e o alimento baratas, grilos, pequenos insectos é abundante. Unha fmea de escorpio amarelo pode gerar unha colnia inteira sociña sen machos, sen parceiros. A natureza criou o invasor urbano perfeito. O veneno, unha bioquímica de preciso cirúrgica. O veneno do Titius cerulatus é unha solu complexa de toxinas, enzimas e peptídeos bioactivos. Súa primaria é sobre os canais de sodio das células nervosas. Ao mantlos abertos, provoca unha descarga macia e descontrolada do sistema nervoso autónomo, exatamente aquele que regula o corao, os pulmes, o páncreas e as guíndulas. É por iso que as manifesta esbo moito além da dor local. Os sintomas de un envenenamento grave evoluen en cascata. A dor aguda e inmediata no local da picada é seguida por suor intenso, salivao excesiva, mitos, agitao e taquicardia. Nos casos críticos, principalmente en crianas menores de 7 anos e idosos, pode haber edema pulmonar agudo, arritmias cardíacas e choque. A llanela para tratamento é curta. Cada hora conta. Por que crianas son máis vulneráveis? O volume de veneno inoculado é o mesmo independentemente do tamano do paciente. Para unha criana de 10 que, a cantidade de toxinas por quilo de peso corporal é proporcionalmente moito maior do que para un adulto de 70 que. Ese factor simples, brutal na súa lógica, é responsável pela maioría das mortes por escorpionismo no Brasil. Como o escorpio amarelo conquistou as cidades até a década de 1980, o escorpionismo era considerado un problema rural, asociado a traballadores de campo que mexían en pedras e troncos apodrecidos. Hoxe, a realidade é completamente outra. A maioría dos accidentes acontece dentro unas imedias das residencias urbanas. São Paulo, Belo Horizonte, Campinas, Ribeiro Preto, metrópoles que registran centenas de casos por ano, con pico nos meses quentes e húmidos. A urbanizao desordenada foi unha aliada involuntaria do escorpio. Entulo acumulado oferece abrigo perfeito. O calor das cidades, o efeito illa de calor, eleva a temperatura media e favorece o metabolismo e a reprodu do animal. A abundancia de baratas en esgotos e edificios garante alimento á farta. E a ausencia de predadores naturais, corujas, tatus, gambás, en ambientes densamente urbanizados deixa o campo completamente libre. O Titius timurus, nativo do nordeste, é responsável por millares de accidentes por ano nos estados baianos, pernambucanos e sergipanos. Como o abano do escorpio amarelo para além do sudeste, especialistas alertan para un cenario de sobrepose de especies perigosas en regies como infraestrutura de saúde aínda limitada. Unha combinao que preocupa epidemiologistas e médicos de familia en todo o interior do país.
O número de accidentes escorpínicos registrados no Brasil ultrapasou a casa dos 100.000 casos por ano na última década. Ese número, por si só, já sería alarmante. O que o torna aínda máis grave é a subnotificao. Accidentes leves ou moderados, especialmente en adultos, frecuentemente non chegamos aos registros oficiais. O número real pode ser significativamente maior. Preveno é a única vacina disponível, non existe vacina contra o veneno de escorpio. O soro antiescorpínico, producido pelo Instituto Butantan, é eficaz no tratamento, mas precisa ser administrado rapidamente en ambiente hospitalar, especialmente en casos graves. A preveno continúa sendo a estrategia máis poderosa e accesível disponível para a população. As medidas son simples, mas exige manteno constante. Vedar frestas, ralos e buracos en paredes é fundamental, escorpies entran por espaos de menos de 1 centímetro de largura. Manter quintais e garagens libres de entulo, tizolos empilhados e madeiras elimina os principais esconderijos. Controlar baratas e controlar a fonte de alimento do escorpio amarelo. Sacudir zapatos, roupas e toallas antes de usar, especialmente ao amanecer, cando o animal está máis activo pode evitar un accidente doloroso ou fatal. Usar luvas ao manusear jardins, vasos e pillas de material de construo é hábito que debería ser universal en bregues de risco. Instalar telas en ralos de banheiro e cociña interrompe unha das principais rotas de entrada. E, en caso de picada, nunca aplicar torniquete, nunca sucar o veneno, nunca perder tempo con remedios caseiros. Ir inmediatamente ao pronto socorro máis próximo, levando o animal morto ou unha foto dele para identificalo. Un problema invisível que precisa de visibilidade. O escorpionismo mata decenas de brasileiros por ano, a maioría crianas. Para cada morte, há milares de casos graves que deixan sequelas, días de internao e familias traumatizadas. O problema recebe unha frao mínima da ateno mediática destinada a cobras ou arañas, a pesar de representar, en número de accidentes, un desafío de saúde pública moito maior e moito máis urbano. A boa noticia é que o Brasil ten infraestrutura científica de ponta para enfrentar o problema. O Instituto Butantan produz soros, a Fiocruz monitora os casos, e pesquisadores de todo o país estudan as toxinas do escorpio, inclusive para aplicaes terapéuticas, ya que compostos do veneno ten potencial promisor no tratamento de doenas como cáncer, hipertenso e infeces bacterianas resistentes. O que falta non é ciencia. É comunicao. É a conscientizao de que o animal máis perigoso do Brasil urbano non ten escamas nen presas. Ten 8 patas, unha cauda curvada e cabe inteiro dentro de un pnis. Está na súa rúa, posiblemente no seu quintal, tal vez na súa sacada. Compartile iso. Pode salvar unha vida. En caso de picada de escorpio, vá inmediatamente ao pronto socorro máis próximo. O soro antiescorpínico está disponível gratuitamente no SUS.